Boiro recupera o tradicional trofeo Concello de Boiro, unha cita deportiva na que participarán todos os clubs do municipio. Disputarase o 30 de maio e contará, ademais, con carácter solidario. O fútbol boirense volverá a reunirse alrededor dun mesmo evento. O Concello de Boiro recupera o trofeo Concello de Boiro, unha competición que contará coa participación de todos os clubs do municipio. Disputarase o sábado 30 de maio nunha única xornada. Quero agradecer en primer lugar, darlle as gracias ao Concello de Deportes que nos acompaña hoxe, Marcos Fajardo, por apostar, por recuperar este trofeo que xa no seu día en edicións anteriores se fixera e estaba pensado para facer unha festa entre os equipos de fútbol de Boiro. O evento comezará pola mañá, momento no que terá lugar a eliminatoria previa, mentres que pola tarde xogaránse as semifinais e a gran final prevista para as 7:30. Vais a xogar nun solo día, vais a disputar no campo municipal de Barraña e vamos a facer uns cuartos pola mañán ás 11:30, van a ser partidos dunha hora de duración con partes de media hora e o primeiro partido vai a ser ás 11:30 que se vai a enfrentar o Cures e o Galicia Bealo, ás 12:30 sería outro partido que sería entre o Sporting de Lampón e o Abanqueiro e logo pola tarde ás 5 a primeira semifinal, dependendo de quenes gañen, en esa primeira semifinal entraría o Club Deportivo Boiro e ás 6 da tarde a seguinte semifinal e ás 19:30 vai a ser a final. As entradas teñen un custo de 5 euros e a recadación será doada a entidades sociais do propio municipio. Como consideramos que a causa é loable, é unha causa bonita para poder recaudar unha cantidad de cartos para poder, digamos, repartir entre as asociacións benéficas do Concello de Boiro, pois quería animar a toda aquela xente que sea aficionado ao fútbol ou non aficionado ao fútbol, pois que apoie esta causa solidaria. Dende a organización destacan o carácter festivo da iniciativa, pensada para celebrar o remate da tempada e reforzar a unión entre clubs de fútbol da localidade. Unha vez rematadas as competicións de todas as categorías nas que estamos inmersos os clubs, pois queríamos aproveitar para facer un fin de tempada e, bueno, pois facer unha despedida ao que foi a temporada 25-26 e poder disfrutar dun acto especial que creo que toda a xente que vai a participar pois está contenta de que recuperemos este trofeo. Os representantes das entidades deportivas tamén valoraron positivamente a recuperación deste trofeo, que consideran unha oportunidade para visibilizar e fortalecer o fútbol base á vez que se suma o carácter solidario. Podemos ter, digamos, unha unión de todo o fútbol boirense nunha única xornada, independientemente da división na que se estuvo disputando pois cada equipo durante esta tempada. O que se busca con esta iniciativa pois é unha festa do fútbol boirense onde podamos participar todos os, tanto xogadores como directivos como xente que lle gusta o fútbol ou, como acaba de ben dicir Marcos, que poida e queira colaborar ca causa benéfica que é para o que realmente se recaudan os cartos das entradas. Dende o Concello afirman que seguirán colaborando neste tipo de iniciativas, posibles grazas á forte unión entre o deporte e a administración local. Traballo totalmente insaciable, incansable, moi, a veces, pois non tan agradecido, pero están a facer unha gran labor, todos e cada un deles, non? E unha vez máis demóstrase con esta unión. É dicir, cando se unen o deporte e cando se une a administración, neste caso a administración local, que somos os máis cercanos a eles, pois, consíguense cousas tan bonitas como esta, non? Un evento deportivo solidario que, tras anos sen celebrarse, volve con forza ao calendario deportivo local.